En Galicia hai rexistradas máis de 800.000 mascotas, na maioría cans. Ademais de tempo e cariño, estes animais precisan de cuidados que cada vez son máis caros. Os gastos básicos poden rozar os 1.000 euros anuais, pero hai que ter en conta que sempre poden xurdir imprevistos. O custo de alimentar un can dependerá moito do seu tamaño e do tipo de dieta que se escolla. Haciendo una media de un perro estándar de 20 kilos, pues te puede rondar el gasto de alimentación pues unos 60 euros mensuales. Nos gastos máis básicos tamén entran os coidados de hixiene ou peiteado e, por suposto, vacinas e revisións veterinarias. O tema da desparasitación tamén é máis caro porque ten máis peso e se temos que operalo tamén é máis caro. Entón, cando optamos un can neste caso, hai que ter en conta o tamaño. Pero sempre poden aparecer imprevistos que alteren esas contas. Entón aquí podemos falar xa de un mínimo de 800.000 euros por unha fractura non moi complicada a 2.000, 3.000 dependendo. Hai xa moitos propietarios que optan por facer seguros privados para as súas mascotas. Seguro que xa me entran bastante descontos para para vacinas e demais. Con todo, malia os gastos, a maioría non botan contas á hora de manter un máis na casa. Nunca se me ocurrió echar cuentas, nunca. Como son pequeniños, comen pouco e por agora non van moito ao veterinario. Galicia é unha das comunidades con maior ratio de cans por habitante, con máis de 700.000 rexistrados.